A Ribeira Sacra está de moda. En Monforte, o centro comercial urbano volverá a converter a Praza da Compañía, co edificio dos Escolapios de fondo, nunha pasarela monumental. Empezamos pouco a pouco, o que queremos é consolidar este evento a nivel Galicia e incluso fora de Galicia. O desfile terá lugar a cuberto este sábado a partir das 10 da noite coa participación de preto dunha trintena de tendas de Lemos. En tan pouco tempo, solo 3 anos, o centro comercial urbano está conseguindo ampliar a súa magnitude, eu diría que dun xeito espectacular. Se trata de atraer a Monforte e a Ribeira Sacra máis xente que nos poida visitar e que, polo tanto, que poida facer aquí as súas compras. Como novidade nesta terceira edición, hai 2 firmas convidadas, Leire Valiente e Moisés Castañeira. Son 2 deseñadores jóvenes, pero xa cunha longa trayectoria neste mundo e que están nas principais pasarelas tanto españolas como europeas. Como mestres de cerimonia, a modelo María Reyes e o actor Antonio Espigares. A idea de traer esta xente de Madrid e que veñan xente conocida é un pouco que nas súas redes e no seu entorno falen da Ribeira Sacra, falen de Monforte, que nos poñan nun punto e que cando alguén fale de moda ou fale, que Monforte sea un punto non vai ser de referencia, obviamente, pero sí que nos coñezan. O Concello de Monforte achega 3.000 euros e 2.000 a Deputación, que ademais ofrece aos participantes na iniciativa unha viaxe en catamarán gratuita. Para que a xente que nos visita até fora tamén teña a oportunidade de coñecer as nosas rutas fluviais, as nosas explicacións dos guías turísticos e, en fin, cando se vayan de aquí, cando volvan aos seus lugares de residencia, que leven un bon sabor de boca, non só na gastronomía, senón tamén na paisaxe, senón tamén na cultura, senón tamén en todas aquelas cousas que nos diferencian. Durante todo o día, as tendas que participan coas súas coleccións na pasarela terán expostas as prendas que presentan nunhas casetas instaladas na mesma praza da compañía.